E de Entroido seguimos falando, porque en Xinzo de Limia, un dos epicentros do Entroido galego e en outros moitos puntos de Galicia, pois miran estes días cara ao ceo para ver cando vai escampar, cando deixa de chover. Pois imos falar con Adriana Jiménez, ela é membro da directiva da Asociación A Pantalla de Xinzo. Moi boa tarde. Boa tarde. Non sei se aí en Xinzo algo vos vai poder augar a festa ou van poder sair as pantallas con tanta chuvia. Cal é a predición e o pronóstico? Bueno, as pantallas van sair igual. Como dixen a túa compañera, aquí non hai nin pandemia, nin chuvia, nin neve, nin temporal que nos frene. Obviamente, pois mellor en menor cantidade, se que a choiva é moita e non nos dá tregua, pero bueno, aquí o Entroido pode con todo. É que non se podería entender o Entroido, xa non digo o Entroido en Xinzo, o Entroido en xeral sen ter un domingo do Corredoiro, non? Claro, para nós é o máis especial, porque como ben sabedes, é o primeiro día que salen as pantallas á rúa. E bueno, de momento, os fines de semana pasados, deunos unha tregua a chuvia, inda que no Leiro, cara a última hora choveu un pouco. Bueno, podemos xogar as olas igual, os nenos puderon disfrutar do Leiro infantil, que pola mañá fixe un día moi bo. Esperamos que este fin de semana, pois, un pouco mesmo. Adriana, unha cousa, outro día tivemos aquí os xerais da Ulla, que é unha tradición máis, bueno, pois, da zona de Estrada, Teo, que eles sí que o tema da auga, polo tema dos traxes lle afecta moito. Non sei se as pantallas, a hora de confeccionalas, hai algo que lle botades algún acabado que permite que, bueno, que ainda se mollen, pois non lles afecta o acabado final ou que non as destrúe, vamos, a auga. Non sei como a construción da pantalla para protexela da auga. Imagino que o mellor non é, pero... Obviamente non a podes ter a chuvia, porque pode verse afectada, sobre todo a parte da pintura e demais. Pero bueno, como elas van correndo, van bailando, pois non están directamente os xerais, ao final están máis quietos nun sitio, e na que lles chova, pois elas ao final van sorteando un pouco a chuvia tamén. Na que esperamos que nos den a tregua, polo menos a ratiños, e que non chova tanto. Bueno, aí está desafeitos, non? A un pouco lidiar coa climatoloxía adversa, e penso que mesmo nevando teñen saído as pantallas, porque aí en Xinzo o Entroido non se perdoa, non? Aquí non se perdoa. Hai anos que nevou, saliron as pantallas, hai anos que moitos anos chove e non deixaron de sair. Incluso en pandemia, na que foran 4 ou 5, algún saliu. Por iso tedes, e é a miña opinión, o mellor Entroido do mundo. Moitas grazas, Adriana, que gocedes moito do domingo do Corredoiro. Gracias a vos. Unha aperta. É que, habendo licor café... Digo, avisar así con tempo, dá tempo a buscar un disfraz que se poida mollar, dá tempo a enxoitar, se poden levar o paraguas que tiñamos aquí a semana pasada, que percha o lombo, pero se nos damos solucións. Coas mans libres, sí, señor. O paraguas co vento me dá que non, No, iso Estuve non. no probando e o sinto moito, Que despois non nos vale. Despois teremos máis trucos, pero non vos nos vale. preguntar vos, evidentemente,